Sí. Vai. Bueno, ahora se opuxen, pero agradececho porque se me estropeou. Bueno, bo día. Foi unha pregunta que fixo o noso portavoz Luís Villares neste pleno non anterior. O custe, canto lle costou a Galicia a operación de propaganda de Núñez Feijóo de non entrar nos mecanismos de financiamento autonómico. E hoxe nos vamos a dar a nosa cifra. A damos porque a Xunta de Galicia non contesta a esa pregunta. Canto nos costou aos galegos e as galegas non entrar nos mecanismos de financiamento estatal. E na espera de que a Xunta de Galicia dé a cifra, nos fixemos os nosos cálculos e a imos dar. Para explicalo, nos construímos o noso informe, a nosa opinión, sobre este documento oficial do Ministerio de Facenda consultable na web. Un documento no que cuantifica os aforros en xuros, en intereses que tiveron as comunidades autónomas por adherirse aos diferentes mecanismos extraordinarios de financiación para as comunidades autónomas. É un documento consultable na web do Ministerio. Titúlase Informe sobre beneficios de los mecanismos adicionales de financiación a las comunidades autónomas y otras medidas de liquidez. En esencia, para o período 2012-2015, que é onde está o problema, o Ministerio, o Goberno Central puso a disposición das comunidades autónomas 131.073 millóns de euros, que permitiron que as comunidades autónomas se aforraran 44.484 millóns de euros no período que duran as operacións para os que solicitaron os préstamos e pediron para 10 anos, etc. Desa cifra, cal é a participación de Galicia? Pois dos 131.000 millóns de euros, Galicia solicitou 1.567. Isto é o 1,2%, cando a economía galega se move entre o 5 e o 6%. Pero o que é máis grave, como tardamos e nos apuntamos, como logo veremos, no ano 2015, que era cando o diferencial de intereses entre o mercado e o que prestaba o Goberno era máis baixo, dos 44.484 millóns de euros dos que se beneficiaron o conxunto das comunidades autónomas, Galicia se beneficiou en 126. 44.484 no conxunto do Estado, Galicia 126. Isto é o 0,3%. Non é certo que nos digamos que Galicia se teña que endevedar máis, como torticeramente se inicio do discurso. O que decimos é que entre o ano 2012, 13, 14 e 15 a Xunta de Galicia se endevedou en 7.057 millóns de euros. 7.057 millóns de euros. E o que denunciamos é que en vez de endevedarse acudindo a unha fonte de financiación pública con tipos de xuro baixos, o que fixo o Goberno para pagar a operación de propaganda foi endebedarse ca gran banca e con fondos de investimento, pagando xuros moito máis elevados e endebedándose, ademais, con acreedores privados, ca banca. Nese sentido, para facer o noso cálculo, collimos a emisión de débeda de 2012, 1.374 millóns de euros, de 2013, 1.476, a de 2014, 2.537, a de 2015, 1.670. A ese endebedamento lle aplicamos o diferencial de intereses que tivo a comunidade autónoma que máis baixa o tiña. Digamos, aí hai unha media. O diferencial de intereses se refire ao que unha comunidade tiña que pagar se acudía ao mercado ou o que pagaba se acudía ao mecanismo estatal de financiamento. Eso está cuantificado exactamente polo Ministerio. Para Galicia non, porque como non acudiu, non o cuantifica. Pero nos collemos a comunidade autónoma que ten o diferencial máis baixo. Se colléramos a comunidade que ten o diferencial máis alto, esta cifra que vamos a dar agora había que multiplicarla por 2. Collimos nin siquiera a media das comunidades autónomas, a que ten o diferencial máis baixo. Isto é a hipótesis con maior prudencia para cuantificar a cifra. E que nos sale? Vamos dar a cifra. Galicia ten que pagar ao longo destos anos, polas operacións de endebedamento dese período, 1.670 millóns de euros máis en xuros por haberse financiado con bancos e fondos privados en vez de haberlo feito cos mecanismos adicionais que o Estado puso ao servizo das comunidades autónomas.
1.670 millóns de euros que nos custa a este país a operación de imaxen e de propaganda do presidente Feijóo. Para que saibamos de que estamos falando, é o Hospital Álvaro Cunqueiro de Vigo. Para que saibamos do que estamos falando, sería unha aproximación á AP9. A operación de publicidade e propaganda de Feijóo equivale a que poidéramos aproximarnos á nacionalización, ao rescate da AP9. Por que ocorreu isto? Bueno, pois porque a Xunta de Galicia non accedeu aos mecanismos, no ano 2012, cero, no ano 2013, cero, no ano 2014, cero, e no ano 2015 sí que empezou a entrar. O fixo con escasa cuantía e, ademais, fixo as operacións cando o diferencial entre o tipo de mercado e o tipo público era máis pequeno, porque ese diferencial era elevado no momento da crise da débeda. No ano 2012, no ano 2013, era aquilo que se chamaba prima de risco, que obviamente afectaba máis as comunidades autónomas que o goberno central. Nos necesitamos radicalmente ese concepto da condicionalidade, o que Valeriano Martínez chamaba onte o prezo do autogoberno. O propio goberno recoñece que pagou un prezo. Dixadme, para quen que lle pareza un pouco exagerada a esta cifra de 1.670 millóns de euros, recordar que Valeriano Martínez dixo antonte no pleno que o acceso ao FLA, perdón, a facilidade financiera que fixo a Xunta de Galicia nos 2 últimos anos xa xenerou uns aforros de 350 millóns de euros. Eso é unha declaración pública do conselleiro. Ben, isto abre, ademais, un gravísimo risco, que vou utilizar unha palabreja, que é o risco da metabolización da débeda pública. Estamos nun proceso de renegociación do modelo de financiamento das comunidades autónomas, no que por primeira vez o Estado dispón de poucos recursos novos para contentar o conxunto dos territorios. E, polo tanto, unha peza central nese modelo de negociación é que vai a ocurrir ca débeda que teñen as comunidades autónomas co goberno central. Porque é perfectamente posible que non existan máis recursos novos, pero é perfectamente posible, porque xa está encargado ese estudo a Comisión de Expertos de Reforma do Modelo de Financiamento Autonómico, de que se metabolice a débeda, de que esa débeda se condone, de que esa débeda se utilice como un instrumento para acadar un acordo na reformulación do modelo de financiamento autonómico. E iso é o que explica que a Xunta de Galicia este correndo como tola para endebedarse cos fondos de financiamento autonómico. A comunidade autónoma que máis endebedou cos mecanismos públicos no ano 2017 é a Xunta de Galicia, que está correndo como tola porque ve un enorme risco que imos cuantificar. No ano 2015, Galicia, o peso que tiña a débeda co Estado sobre o total da débeda pública de Galicia era do 20%. Había comunidades autónomas que a súa débeda co Estado era o 70% do total da súa débeda. Claro, se ti metabolizas a débeda, se liquidas a débeda, que tes que a Administración Central que xa perdona, que é como unha barra de seo que se elimina, aquelas comunidades autónomas que teñen casi toda a súa débeda co Estado, gañan moito. Aqueles parvos que se endebedaron cos bancos, pois se quedan ca débeda directamente. Entón, a Xunta, que estaba no 20% de débeda en mans dos mecanismos estatais e o 80% en bancos, está correndo como tola e agora estamos no 31%, porque somos os que máis pedimos no ano 2017. Pero, aínda así, o diferencial é enorme. Na media do Estado, as comunidades autónomas teñen o 57% da súa débeda en mans do Fondo de Financiamento das Comunidades Autónomas. Galicia o 31%. Pero que hai comunidades como a Comunidade Valenciana que ten o 77%. Murcia o 78%. Cataluña o 67%, igual que Andalucía. E nos o 31%. Eso que significa? Vou poñer a cifra absoluta. Galicia debe 10.854 millóns de euros de débeda pública.
E temos agora mesmo en manos do Fondo de Financiamento 3.384. No resto das comunidades autónomas a débeda total é de 467.000, pero está en mans dos mecanismos públicos 263.480 millóns de euros. Eso que significaría? Pois que a día de hoxe, si a débeda se metaboliza, nos aforraríamos 3.384 millóns de euros, o 31% da nosa débeda, e outras comunidades se aforrarían o 77, o 78, o 67% da débeda. Por lo tanto, estamos pagando unha factura inaceptable en termos de xuro e podemos ser estafados nun modelo de metabolización da débeda que faga que nos quedemos con 3.000, 4.000 millóns de euros de débeda máis que outras comunidades autónomas, porque a nosa participación nos mecanismos de financiamento son moito menores. Por lo tanto, estamos enormemente indignados. Exiximos da Xunta de Galicia, nese sentido, que nos dé a información precisa e concreta que cumpla, que contradiga estos 1.670 millóns de euros que nos afirmamos. Bos días. 1.700 millóns de euros. Estamos ante a operación estética máis cara da historia. 1.700 millóns de euros. A imaxe dun bo xestor labrada e lavada con diñeiro público, con diñeiro de todas e de todos nós. 1.700 millóns de euros. É a cifra do malgasto, é a cifra do despilfarro, é a cifra de non saber botar as contas e de non saber acudir aos mecanismos de financiamento. 1.700 millóns de euros é o precio a pagar por dicir que non tiñamos necesidade de acudir aos sistemas de financiamento do Estado. 1.700 millóns de euros é a cifra do malgasto, é a cifra da mala xestión, neste caso de Feijóo por la vía do financiamento extraordinario. Nos exiximos, en primer lugar, transparencia. Exiximos coñecer todos os datos concretos para poder facer un cálculo exacto de en que consistiu esta operación de cirurxía estética, que é a máis cara da historia da autonomía e seguramente unha das máis caras da historia do mundo moderno. Exiximos eses datos para poder facer unha cuantificación e, como dixo Manuel Lago, no seu caso, que nos digan que cifra é ou se é unha cifra contraria. Pero nos poñemos esa cifra en riba da mesa con todos os datos que temos. E se hai unha cifra contraria, que nos digan cal é. O principio de transparencia, un principio esencial, e a partir de aí queremos que nos dean explicacións. Na pregunta ao presidente que lle diriximos onte, máis na que diriximos hai 15 días, incidimos nesta mesma cuestión. Que está pasando aquí? Isto é unha simple operación de cirurxía estética? Ou esconde algo máis? Isto era unha simple operación de imaxe dun Feijóo que non necesitaba acudir ao Fondo de Liquidez Autonómica? Ou esconde algo máis? 1.700 millóns de euros dan para moito. 1.700 millóns de euros é unha cuantía moi significativa e é un beneficio moi suculento para unhos gastos, para unhos bancos en detrimento dos dereitos sociais que todas e todos tuvemos que pagar durante estes anos por non acudir aos mecanismos de financiamento adicional. Nos creemos que toda a cidadanía de Galicia merece unha explicación e se as contas son estas, queremos responsabilidades e se as contas son outras, que nos dean os datos de cal son as contas. Agora, temos unha sospeita. Négansenos os datos porque non hai outras contas. Por lo tanto, 1.700 millóns de euros é a cifra que temos que pagar, que tuvimos que pagar, que vamos a ter que pagar durante moitos anos por manter unha imaxe inmerecida de bo xestor do presidente da Xunta. Aproveito tamén para comentarlles outra cuestión que ven a conto comentar a día de hoxe precisamente polas novas que coñecemos nas últimas horas. Acaba de anunciar o Partido Popular a creación dunha comisión mixta que faga un seguimento dos orzamentos xerais do Estado para este ano, da que formarán parte membros do goberno galego e membros do goberno do Estado, todos pertencentes ao mesmo partido político. Ese partido político ao que pertence Núñez Feijóo, que non foi quen de alzar a voz por ese maltrato insólito dos orzamentos do Estado para 2017 que supone unha reducción de investimento dun 32% con relación ao ano pasado, que supón recortes
duros, gravísimos no desenvolvemento das infraestructuras esenciais para o noso país e que son ademais notoriamente antisociais e que van supoñer condicións de vida máis gravosas para moitos concidadáns e concidadas galegas. Para os autónomos, 8 euros máis de custe ao mes da súa actividade. Para pensionistas e para funcionariado, unha suba dun 0,25 nos casos pensionistas, dun 1%, no caso do funcionariado con un IPC interanual que sobe máis dun 3%, o cal significa unha pérdida de poder adquisitivo nun caso dun 2,75% e noutro caso dun 2%. É dicir, un recorte tamén na capacidade adquisitiva, polo tanto, unha pérdida de benestar. Ben, pois este Partido Popular, este presidente Feijóo, este presidente manso, que non foi quen de indignarse e de alzar a voz fronte a estes orzamentos do Estado, vai ser o que vele porque eses orzamentos ridículos se cumplan? Seguramente non. Por eso nos ofrecemos unha alternativa. A nosa proposta é a creación dunha comisión parlamentaria que vele eficazmente polo cumplimento efectivo do 100% do presupostado. Porque sucede moitas veces que, ademais do investimento que consideramos notoriamente insuficiente e notoriamente injusto, ademais desto non se produce unha execución do 100% do orzamento. Existen estudios que demostraron en relacións a anos anteriores os baixos índices de cumplimento de algunhas das partidas orzamentadas, co cal nin siquiera o que é anunciado a veces como propaganda se chega a facer realidade. Nos queremos que esta comisión parlamentaria faga, en primeiro lugar, un balance de execución efectiva dos últimos 5 anos para que todo o mundo saiba que foi o que se orzamentou e que foi o que se executou, tanto polas administracións públicas como clasificado por órganos, como por clasificado por obras concretas. Queremos esa identificación desa porcentaxe concreta feita xa polo propio Parlamento e a partir de aí un seguimento da execución orzamentaria para este ano. Supoñemos que se o Goberno do Estado e a Xunta de Galicia non tiveron ningún problema en acceder a esa comisión mixta, tampouco habrá ningún problema para que se faga en sede parlamentaria. E iso por qué? Porque o Parlamento pode e debe fiscalizar todo aquilo que sucede no territorio galego e todo aquilo que afecta aos intereses nacionais de Galicia. E creemos que a execución de infraestructuras é esencial para o noso país, creemos que os dereitos sociais son esenciais para o noso país e, polo tanto, se hai unha ocasión boa para crear unha comisión parlamentaria, este é o momento. Polo tanto, hoxe mesmo nos poñemos mans á obra para registrar esta iniciativa para levala aquí adiante no Parlamento. Se queren comentar algunha cuestión adicional? Bueno, tema grave, pero non para asustarse tanto. Que a dirección da Nova lle mandou unha carta á súa militancia na que mostraba o seu desacordo coa configuración da coordinadora de Marea. Non sei que opinión lle merece este feito que nos dan esta carta e que se evidente que si que a Nova non... Sí, esta comparecencia ten como obxecto a exposición dunha posición política de carácter económico de Marea e vai ser sobre o que falemos. Gracias. Non nos digas que preguntemos, porque a mí se tiña que preguntar por vir a Galerca. É a mesma situación. Creo que hoxe o protagonismo debe ser para esta información que creemos que é o suficientemente grave como para que ocupe isto de forma monográfica. 1.700 millóns de euros, Eu creo que iso é, ademais, o que realmente preocupa a xente. É dicir, que nos destapemos isto como xa fixemos fai 15 días e que aquí non pase nada é gravísimo. Por iso hoxe quixemos presentalo xa con rigor, con cifras concretas, con parámetros concretos, como fixo Manuel Lago. Parécenos gravísimo. Creemos que iso é o que interesa a sociedade galega. E en Marea o que ten que achegar a sociedade galega é isto. É o descubrimento da verdade e a formulación dunha alternativa política distinta que poña os recursos públicos ao servicio da xente, non ao servicio da imaxe dun presidente que por estética realizou unha serie de operacións, de decisións de carácter económico que nos tuveron un custo moi elevado en canto a recorte de dereitos sociais se refire. Por lo tanto, creemos que eso é o que realmente interesa ao noso país. En ese sentido, me permito recomendaros eso. O informe do Ministerio que está
colgado na página web, página 27, onde está o cuadro onde se cuantifica todo o informe, non? E para a segunda parte, digamos, canto é a débeda que Galicia ten en mans dos mecanismos adicionais de financiamento e, polo tanto, susceptibles de metabolizar. Eso é unha estadística que está na web do Banco de España, onde se ve exactamente cal é a débeda de cada comunidade autónoma e canto está en mecanismos adicionais de financiamento. Eso é unha fonte, bueno, ni siquiera estadística, porque é un registro, non? Do Banco de España, do Ministerio, onde eso está cuantificado. Creo que unha das respostas que deu Feijóo ao día desa pregunta é que a razón para non acudir eses mecanismos públicos era porque senón o Estado iba a intervir as contas de Galicia. Non é así, non é así. Iso non é así. Cando fixemos a pregunta ao presidente Feijóo, naquel momento que fixemos a pregunta, enarbolamos o propio Real Decreto Lei onde se recollía a regulación do Fondo de Liquidez Autonómica. Retamos a Feijóo a que nos dixese en que artigo se contiña esa afirmación. Non obtuvemos resposta, evidentemente, porque non sabíamos a resposta. Na seguinte pregunta, é dicir, na que fixemos onte, na que tivemos a oportunidade de formularlle onte, unha das cuestións que lle recordei foi esa, que quedaba emplazado, seguía quedando emplazado a buscar cal era o precepto da lei con zona gris ou sin zona gris na que se impedía acceder ao FLA. O acceso ao FLA, aos fondos do FLA, claro, traía un condicionamento para o caso daquelas comunidades autónomas que non cumplisen cos obxectivos de déficit. No caso de Galicia sí que se cumplían, polo tanto, non había ningunha razón para a súa intervención, porque estaba cumplindo. Entonces, o FLA o que facía era estimular, no caso de que houvese comunidades incumplidoras, a cumplir a cambio de diñeiro, pero aquelas que xa estaban cumplindo non tiñan que cumplir esas condicións porque xa estaban cumplindo, é dicir, xa eran cumplidoras. Por lo tanto, nada lle impedía acceder a eses fondos por medio dese mecanismo. O que pasa é que él prefería afirmar que eso era de debedores, non? Cando realmente nos estábamos acudindo a financiarnos os mercados privados. Tiñamos as mesmas necesidades que as outras comunidades autónomas. Porque, claro, outra cousa sería que non houvese que acudir a alguén para financiarse, pero sí que acudíamos. Nos acudíamos aos bancos. E o resto das comunidades autónomas acudía ao FLA. E agora estamos pagando as consecuencias. Moi ben, pois moitísimas gracias, bons días.